Galicia rexistra 1,5 cotizantes por cada pensionista. O dato mellora no conxunto español, pero estáncase na comunidade a pesar dos máximos históricos de emprego no mes de agosto. O emprego en Galicia acada máximos históricos no mes de agosto con case 1.100.000 afiliados na Seguridade Social. Supéranse así os números do ano 2008 anteriores á crise financeira. O problema ven cando se compara o número de traballadores ou de pensionistas. Facendo cálculos, hai aproximadamente 1,5 persoas empregadas por cada receptor de pensión, fronte ao 2,3 que rexistra o conxunto español. A poboación ve isto como un problema, considerando que este número cada vez irá a menos. Parece-me que é baixo. Que hai máis pensionistas que bastantes máis que cotizantes. Home, un pouco baixo sí, porque a ver, as oportunidades após que queremos traballar non hai. E ainda que hai traballo, pídenche anos de experiencia, e non moitas veces os tes. É normal que falte que sea un número moi baixo. Home, eu creo, penso que sí. Supoño que o que teria que haber é máis mellores condicións de traballo, que a xente accedera ao traballo, que houbera máis xóvenes que puderan manter a... E cada día creo que vai haber máis vellos que vayan cotizar, co cual eu creo que é un número baixinho. Entre as solucións propostas destacan as axudas á xuventude para conseguir traballar. A maior dificultade a que se enfrontan os xóvenes á hora de acceder a un posto laboral fan que os traballadores comecen a cotizar máis tarde, facendo ademais que teñan que seguir na súa labor ata idades máis avanzadas. Penso que sí, porque a xuventude sen día non é... non está traballando moito, non está cotizando, non encontra traballo. E dar oportunidades á xuventude de aquí para que traballara, a xuventude, é a única solución que lle dou. Pero a xuventude hoxe en día, non sei que lle pasa, non sei, non é como a de antes. Pois darlle a oportunidade á xente que necesita traballar, se non ten experiencia, darlle polo menos os 15 días de prova para coller experiencia. Máis tarde, supoño que ahora ca inteligencia artificial, cas máquinas e con todo, supoño que aínda se agrava o problema, porque ahora xa todo fan as máquinas. O outro día estaba lendo que xa incluso pa agricultura se está metendo máquinas pa cosechar, pa recoller a fruta e pa todo. O sea que claro, que xa me dirás ti, eu creo que este problema vais a agrandar. Pero bueno, supoño que aí están os políticos para que busquen solucións. O certo é que o futuro do sistema de pensións non está claro ao 100%. A maior longevidade da poboación e o aumento na cuantía das pensións supoñen unha ameaza para a súa sostibilidade, que polo momento se amortigua pola boa marcha do emprego nos últimos anos.